esta nueva reforma insiste en el abaratamiento hasta casi a gratuidad do despedimento, na perda do poder adquisitivo dase dos trabajadores, na desregularización do mundo do trabajo que pretende dinamitar definitivamente a negociación colectiva, facilitando o descolgue de convenios e a modificación unilateral por parte das empresas das condicións de traballo. Quen pasou o María Serra, quen pasou sin temor dela, puxa pra diante traballador, puxa pra diante traballador, o que traballa na terra, o que pode coitar a guerra, puxa pra diante traballador, puxa pra diante traballador. Imos a facer asambleas, concentracións, donde imos a explicar cada un dos puntos e como afecta a reforma laboral aos traballadores e as traballadoras. Facemos tamén un chamamento á participación na manifestación do sábado 10 de marzo sisindo a folga xeral, e tamén dende aquí queremos mandar, bueno, pois unha mensaxe e un convite ás outras organizacións sindicais, ás organizacións sociais que se sumen a esta convocatoria de folga. En este momento é necesario e en este momento é o que están pedindo os traballadores e traballadoras. E eu creo, sinceramente, que é o que está pedindo a cidadanía. Así, ni un paso atrás.